O Centro Sociocultural de Rubiáns acollerá unha nova edición da exposición da camelia. O certame, que alcanza a súa 12ª celebración, ten como obxectivo mostrar a beleza desta planta e fomentar a súa plantación entre os veciños da comarca. A inauguración terá lugar o sábado ás 17 horas. Unha mostra fotográfica de Manuel Hermida Rivas e a continuación se lle fará unha entrega de agasallos aos participantes, que tamén hai que darlle as gracias aos expositores, porque sin eles, desde logo, nada desto sería posible. Tamén, a parte da propia exposición, hai unha charla divulgativa da camelia a cargo de Pedro Mansilla ás 6:30, que tamén, estas actividades paralelas para a xente que cultiva, é moi interesante. Na mostra participan os propios veciños de Rubiáns expoñendo as súas plantas. O domingo completarase con actuacións musicais e a visita ao Pazo de Rubiáns. Ás 12:30 unha actuación musical, a Arousa do Trombón. Ás 4:30 tamén xa a tradicional visita guiada ao Pazo de Rubiáns, que tamén hai que darlle as gracias. Para nós é importante tamén que les estén colaborando e dar a coñecer o Pazo e as camelias que hai no Pazo, que son esos grandes tesouros que temos nesta zona. E ao final, haberá clausura da exposición coa actuación musical do grupo folclórico O Souto. Tiramos da casa, como non pode ser de outra forma, o grupo folclórico de Rubiáns estará ali presente facendo este peche. Dende a organización destacaron o apoio que reciben por parte do Concello. Tamén advertiron que o bo tempo destes días favorecerá que as camelias luzan máis fermosas. O importante é que os días anteriores á exposición, xa non digo máis, pero polo menos que non haya temporal. O vento e a chuvia forte é un pouco o gran inimigo da camelia, non? Sobre todo se é unha camelia para expoñer o día seguinte. A mostra contará con máis de 50 expositores. Ademais da exposición, a celebración contará con postos de venda de camelias para seguir fomentando a súa plantación entre os veciños. O escenario principal volverá a contar cunha novidosa presentación.